capaces de transixir un pouquiño máis, o que pasa que cando estás empezando sempre eres moitísimo máis riguroso co que estás desempeñando, por iso que eu intento que, sobre todo, impartir xusticia, e a veces a forma máis xusta de impartir xusticia é actuando con certo rigor. Con certo rigor, claro. Impoñer un pouco o criterio que ten que ter sempre unha... E o público, escoitas ás veces o que grita o público? Supoño que dirán cousas, non? Sí. Pero non digo por ser muller, podemos falar de por ser muller, pero por ser árbitro. Por ser árbitro sempre dicen, o público sempre dice cousas, o que pasa que é curioso porque eu moitas veces falo con amigos e con compañeiros e sempre me preguntan que é o que me dice o público. Estando no campo, non te enteras, para nada nos damos conta do que pasa. Si cabe, cando vas ao vestuario no descanso ou cando sales ao campo para empezar o partido, así. Pero para nada é que é tan importante o que tes no campo que tes que concentrar no que tes aí diante e esquéceste totalmente do que pasa por detrás. Pero escoitarías algunha lindeza desas algunha vez, non? Indo para o vestuario. Sí, dicen de todo. De todo, de todo. De todo, pero claro, lindezas poucas. No, bueno, lindezas, en fin, xa me refería un pouco a esas lindezas. Máis ben que... Sí, cousas pouco agradables, en calquer caso de escoitar e, por suposto, repetir agora. E a túa nai e o teu pai que dixeron cando... Pois sobre eles... todo a túa nai, digo, porque é que dicir, bueno, non dicimos nada grotesco nin grosero, porque as nais dos árbitros, Dios mío. Teñen que aguantar. Teñen que sufrir moito as nais dos árbitros, verdad que sí? Sí, sempre me pregunta cando chego a casa que tal se portaron comigo. Sí, non pregunta que dixeron de min. Entonces, claro, sempre lle digo que, bueno, que se acordaron un pouquiño dela, non? Ah, sí, comentas esa. Sí, sempre. Algunha vez estaba vendo un partido, isto é curioso porque estaba un home ao lado dela e non sabía, por suposto, que era a miña nai. Díxolle, decíame ela a min: "Dille a túa nai que se case". Estaba ao lado da miña nai, o sea que... E non dixo nada a túa nai, claro. Non, por suposto que non voy a dicir nada, porque é o máis normal, non? Sí, a verdade é que con xente que di iso mellor é calar, sin lugar a É mellor calar, sí. En fin, Cristina Fernández Piñeiro, ela é a primeira muller árbitro internacional de balonmán e é galega, e estivo hoxe con nós. Moitísimas gracias e que teñas moitos éxitos gracias na túa carreira profesional de maestra e na túa carreira de arbitraxe. Seguiremos os teus pasos. Moitas gracias, Cristina. Ímonos agora a intentar ese reparto. visto muchos espectadores habituales al balonmano. Bueno, sí, por suerte o por desgracia hasta ahora pues no ha habido posibilidad, ¿no? Lo cierto es que ya he arbitrado una vez en División de Honor Femenina, la final de la Copa de Su Majestad la Reina hace 2 años, y a lo mejor pues ya les suena mi cara algo, pero vamos, no es normal. Cristina, ¿qué tal te aceptan los jugadores? Los jugadores, hasta ahora nunca tuve ningún rechazo, la verdad. Se portan todos correctamente y al empezar el partido, a los 2 minutos, el que más o con menos, pues ya se da cuenta de que allí hay un árbitro y no se preocupa ya por nada más. O sea, la condición femenina, el arbitrar a hombres hechos y derechos, a lo mejor supone incluso un mayor respeto, ¿no? Bueno, dicen que impone mayor respeto, pero vamos, normalmente la atención las suele llamarse cuando salgo al campo, ¿no? O sea, la gente se da cuenta cuando salgo al campo, pero después ya no pasa nada más. Hoy ha habido sobre todo una situación que quizá era un poquito difícil, es ese balón en contraataque de Madrid que pegó arriba en el larguero, que botó fuera y que estabas muy bien situado, ¿lo viste bien? Sí, por supuesto. El balón mientras que no rebasa la portería no es gol, y en ese caso no rebasó la portería totalmente. De momento sois 6 mujeres como árbitros. ¿Va a haber más ahí afición al arbitraje femenino de balonmano? Bueno, yo creo que la afición al arbitraje femenino no nace en un día, sino que se hace con el tiempo, ¿no? Eso no es rápido. Cristina, muchas gracias, enhorabuena. Y ahí vemos y damos la enhorabuena a Cataluña, Barrufet, el capitán de la selección catalana, que ha conseguido el triunfo ante.